Ola, que tal? Boas tardes, benvidas, benvidos un martes máis á Aula Galicia Aberta neste curso de Lingua e Cultura Galegas. Hoxe a nosa primeira viaxe vai reparar na Coruña, imos parar na Coruña no lugar de Costenla, despois tiraremos máis datos sobre este lugar. O primeiro temos unha anfitroa maravillosa, que sería Herminda Varela Vázquez, tamén coñecida como Minda, ou máis coñecida como Minda, que é a persoa protagonista deste primeiro vídeo da tarde. Ela é unha das últimas tocadoras de pandeireta do lugar e ides seguro desfrutar moito deste vídeo que nos trae. Dentro vídeo. Moi ben, pois fantástico vídeo de Minda, e como vos dicía, trasladámonos ata Costenla, en Rebordelos, Carballo, na Coruña. Como sempre, nesta primeira diapositiva tedes unha imaxe que acompaña a lenda da dereita e é un sitio precioso, destacado, precisamente neste caso de Rebordelos, en Carballo, na Coruña. Sería a Furna Furada de Rebordelos, é un lugar, unha praia neste caso, tamén coñecida popularmente como as pequenas catedrais, nesa alusión á praia das catedrais de Ribadeo. É un lugar que, se tedes ocasión, non perdades a oportunidade de visitalo. Sobre Costenla, que temos que dicir? Pertence á comarca de Bergantiños, na que xa estivemos, da que xa falamos en sesións anteriores. Está formada por Carballo, neste caso, pola Laracha, Malpica de Bergantiños, Cabana de Bergantiños, Coristanco, Ponteceso e Laxe. Repito que nesta comarca xa estivemos, entón algúns datos seguramente xa vos resoarán, pero outros probablemente sexan novos. Nos lugares de interese incorporamos a Furna Furada, por exemplo, a praia de Baldaio, o espazo natural de Razo Baldaio, recoñecido como lugar onde pasear, facer rutas de sendeirismo, coñecer un pouco a paisaxe galega deste lugar, o Museo de Bergantiños como espazo pechado ou a ruta polos murais urbanos de Carballo. O Monte Neme, que seguro coñecedes tamén como espazo natural, e se non coñecedes, non perdades esa oportunidade, é un longuísimo etcétera nesta parte da costa de Galicia, tan coñecida, tan visitada, por motivos evidentes, tamén diremos. Nas festas e celebracións destacamos neste punto o San Xoán, as festas da Virxe da Milagrosa de Carballo ou a Romaría dos Milagres de Caión, entre moitísimas outras festas e celebracións que, por espazo, tempo e demais cuestións logísticas, non están aquí recollidas, pero que sempre son motivos excelentes para deixarnos caer por determinados lugares e seguir coñecendo a cultura, a lingua e as tradicións galegas dese lugar. Tal e como vos dicía o comezo da diapositiva, xa estivemos na comarca de Bergantiños, xa estivemos, de feito, na zona de Malpica, falando da zona de Bergantiños e demais. Polo tanto, como xa vimos facendo na sesión anterior, imos saltarnos esa parte, imos cambiar esa parte de sociolingüística, que sempre falamos de apuntes sociolingüísticos, dialectais e demais, imos saltala por motivos evidentes, porque xa
pasamos sobre ela. Entón, cando teñamos novas áreas dialectais ou novas áreas que coñecer, sí que volveremos a ese contido sociolingüístico e en lugar de ese, meteremos outros contidos. Neste caso, hoxe empezamos con vocabulario. O vocabulario de hoxe son as partes do corpo. Tedes aquí unha imaxe que está acompañada non por unha lenda, senón por un esquema, non, onde se recollen cada unha desas partes do corpo, dese vocabulario básico sobre as partes do corpo. Imos empezar a ver esta imaxe na seguinte orde, de arriba cara abaixo e de esquerda cara a dereita. Supoño que é unha orde intuitiva xeral, pero por si acaso para que esteamos falando o mesmo idioma cando leamos a diapositiva. Na primeira produción escrita que tedes aí teríamos dedo, esa sería como chamamos a cada unha das partes móviles que forman a man, non? Digo isto porque haberá diferenzas co pé. E agora ides facer spoilers, mirar cara abaixo e xa veredes se ides ver cale a diferenza entre a man e o pé. Neste caso, dedo para cada un dos dedos da man. Dedos, se queremos formar o plural, engadimos directamente un S. E man para o conxunto da palma máis os dedos. E o segundo nome que tedes aí xa na dereita. Se seguimos baixando cara a cabeza, temos o pelo, na cabeza precisamente, non para de facer spoilers, entón, cando chegamos á cabeza temos o pelo ou non, veremos tamén despois máis cuestións relacionadas con isto. Se seguimos baixando temos a fronte, que sería esta primeira parte da cabeza, non? Do cráneo tamén. O seguinte que temos serían as cellas, que en realidade aquí non aparecen, pero estes conxunto capilar, non, que enmarca os nosos ollos serían as cellas e xusto debaixo delas estarían os ollos, que é a seguinte palabra que tedes aquí no vocabulario. Fixadevos que xa que falamos de agrupacións capilares, creo que dixen, o seguinte que temos nos ollos serían as pestanas. Por lo tanto, tampouco aparecen aquí, pero que saibades que tamén temos un nome concreto para referirnos a elas. O seguinte sería o nariz. Como dato importante, destacar que non é feminino, senón que é masculino. O nariz, en lugar de la nariz, non? Que dicimos en castelán, que dicimos normalmente en castelán. Despois o que temos son as meixelas, que sería esta parte máis rechea que temos na cara. Se seguimos baixando cara a boca, o conxunto boca, por onde emitimos sons, non? Ou por onde comemos, por exemplo. No conxunto boca temos os beizos, que sería a parte máis externa, e temos a lingua. A lingua non está recollida na lenda, pero tamén vos digo eu que sería pois ese órgano, ese músculo móvil que empregamos para articular a linguaxe tamén, de aí o seu nome. E dentro da boca, dentro do conxunto boca, a parte dos beizos e a parte da lingua, tamén teríamos os dentes que serían esas pezas, ia dicir de marfil, pero en realidade non teño moita idea de que están feitos os dentes así neste momento. Entón serían esas pezas dentais, esas pezas que temos para axudarnos a masticar, a deglutir e demais os alimentos. Se seguimos baixando o pescozo e nas extremidades superiores temos os brazos. Un brazo, dous brazos, por exemplo. Se temos tres, mal asunto. Se seguimos baixando, teríamos o peito xa no tronco superior. Se continuamos cara abaixo, o seguinte que temos é a barriga. Se pola parte de atrás, o que non é o peito, serían as costas. E se baixamos da barriga, temos a cintura. Esa sería a estrutura básica de vocabulario dunha persoa do seu tronco por diante e por detrás. Básicamente estaría formada por peito para a parte dianteira, barriga, e costas para a parte traseira. A cintura sería o que divide ese tronco superior da parte inferior. Que temos na parte inferior? Unha perna ou dúas pernas, e temos en cada unha un xeonllo. O xeonllo sería a articulación, non? Que nos permite mover
a parte última do noso corpo antes do pé. Se seguimos cara abaixo, vedes que era a orde que vos dixen que coa que íbamos a estruturar a diapositiva. Se seguimos cara abaixo, o que temos serían os nocellos, que sería pois esa última articulación, non? Ese último punto de ensamblaxe de alguna forma da perna co pé, e precisamente o que temos agora sería o pé, un pé ou dous pés, que serían as partes coas que camiñamos, por exemplo. E os pés están formados tamén por estas outras partes das que xa falamos na man, que se chaman dedas. No caso dos pés son femininas neste caso. Cando falamos da parte da man, da parte móvil da man, falamos de dedos, e cando falamos das partes móviles do pé, destas cinco partes móviles do pé, falamos de dedas. Por lo tanto, se eu digo dóeme unha deda, enténdese que me doe unha parte do pé, e se eu digo dóeme un dedo, enténdese que me doe unha parte da man. Ou, quen di doer, di calquera outro verbo, pois como cortar, ferir, danar, todo, a verdade, un pouco catastrófico neste punto. Como sempre, se tedes dúbidas, aproveitade a parte do coloquio, se tedes, pois, calquera outra curiosidade ou demais, empregade esa ferramenta que tedes maravillosa que é o chat para comunicarnos entre nós, pero senón tamén lembrarvos que podedes consultar calquera unha destas palabras nas ferramentas lexicográficas que tedes xa o voso dispor, no voso coñecemento non común, que sería tanto o Portal das Palabras como o Dicionario da Real Academia Galega, entre outras. Continuamos. Xa que estamos falando de partes do corpo, por exemplo, imos falar nesta clase de descricións, de falar de trazos físicos. Sabedes que cando temos que describir a algunha persoa ou a nós mesmas, por exemplo, temos que tirar de repertorio lingüístico que nos axude a elaborar esas descricións. Primeiro temos que saber pois de que parte do corpo neste caso estamos falando, e despois temos que dar as súas características. Eu agora falo de trazos físicos, pero calquera un destes adxectivos que podemos ver hoxe aquí pode aplicar a outras cuestións que non sexan parte do corpo. Podemos falar o mellor dunha obra de arte e podemos dicir, bueno, en realidade, dunha obra de arte igual non, pero podo falar dun gato, por exemplo, e podo facer utilización destes trazos físicos que hoxe están aquí enmarcados para as persoas. Por lo tanto, no primeiro temos alto ou alta versus baixa ou baixa, ou contra baixa ou baixa. Digamos que vamos a empregar unha palabra e o seu antónimo, é dicir, o seu contrario. Por lo tanto, se eu digo que alguén é alto, o contrario a ser alto sería ser baixo, e o seu feminino, alta ou baixa. O mesmo para gordo, gorda ou delgado, delgada. Aquí entra o que vos dicía antes, por exemplo, eu podo dicir que unha persoa é gorda ou delgada, pero tamén podo dicir que unha liña, que un trazo é gordo ou delgado. Incluso podo dicir delgado ou fino, pero tamén pode aplicar para as persoas. Por exemplo, as persoas maiores moitas veces din que alguén é moi fina ou moi fino cando se queren referir á súa estrutura corporal. Co paso do tempo, co paso dos anos, co paso natural da historia da socioloxía humana, non? Se eu digo que alguén é moi fina ou que alguén é moi fino, normalmente sempre fai alusión comúnmente a sensible, non? Ai, que fino es, ou a sensible ou tamén a exquisito, a que ten pois moitos requisitos para que algo lle guste ou para que algo estea ao seu gusto. Polo tanto, repito, aplican a persoas, pero tamén a outras cuestións estes adxectivos. Seguimos con pequeno ou pequena contra o seu antónimo grande. Fixadevos que pequeno e pequena si que ten a flexión de xénero, e grande pois sería unha palabra que non ten flexión de xénero. Sí que cambiarían as outras palabras gramaticais que acompañan. Por exemplo, podo dicir o máis grande ou a máis grande. Aí o único que cambiaría sería o artigo, o ou a. O resto mantense como está. Pasamos a rubio, rubia ou moreno, morena. Tamén temos loiro, louro,
loira ou loura, pero sí que é certo que loiro e loura, como veremos posteriormente, non é exactamente o mesmo que rubio e rubia, aínda que moitas veces sí que se empreguen como complementarios, non como sinónimos. Unha persoa guapa ou guapo, pois contra unha persoa que parece fea ou feo, neste caso. Tamén pode aplicar a un cadro, por exemplo, ou a un gato, que vos dicía antes, ou a un asunto. Ui, este asunto é moi feo, ou esta cuestión é moi fea. Non me gusta esta ferida, porque se está poñendo fea. Imaginadevos que se pode utilizar en múltiples contextos. Se seguimos coas descripcións corporais, podemos falar de ollos claros ou de ollos escuros. Neste caso, o antónimo sería claro, escuro. Aquí aplica a ollos, pero podedes empregar o antónimo para calquera outra cuestión a que vos queirades referir que o matiz sexa a claridade ou escuridade. Forte contra débil, algo que é forte contra algo que é máis endeble, máis débil, pode ser unha persoa, pode ser pois un caderno tamén, por exemplo, unha planta, por exemplo. Calvo, que vos dicía antes, nesa parte da cabeza onde temos o pelo, podemos ter pelo e ser peludas ou peludos, ou podemos ser calvas ou calvos, se hai ausencia de pelo. E tamén podemos ter pelo longo ou podemos ter pelo curto, se a medida do pelo é mínima, pois teríamos un pelo curto, e se temos máis pelo diríamos que é longo. O antónimo aquí cal é? Pois longo versus curto. Polo tanto, ese longo curto aplica a absolutamente todo. Un camiño longo, un camiño curto, un periplo longo, un periplo curto, ou unha longa traxectoria ou unha curta traxectoria, por exemplo. Forte versus escuálido, fixadevos que antes falamos de forte versus débil, e iso sería un grado de comparación normal, é dicir, algo pode ser forte ou algo pode ser débil, pero agora podemos dicir que algo é forte ou algo é escuálido, é dicir, é moito máis que débil, é moi delgado, moi débil, moi fino, algo escuálido é un matiz aínda maior a ese débil, non do que falábamos antes. E máis, aquí o matiz tamén é de apariencia. Se alguén é forte versus débil, enténdese que ese forte ten pois moita forza pois para soportar un golpe, por exemplo, un golpe físico concreto. Se alguén é débil, pois probablemente parece que non fora soportar non un golpe. En cambio, se alguén é escuálido, xa non entra na ecuación que se vai soportar ou non algo, directamente non o vai a soportar. Se vemos a alguén e dicimos está escuálido ou está escuálida, quere dicir que está no grado sumo, non? De debilidade case. E chegamos ao último caso, que temos aquí o louro ou loiro ou rubio versus ese roxo ou roxa ou moreno, morena. Aquí poñemos as tres comparacións, aínda que arriba xa falamos de rubio e moreno, e dicíamos eu que non era exactamente o mesmo, polo menos non en moitos contextos. Alguén que é rubio ou que é rubia ten unha cor de pelo que tira a unha tonalidade amarela, non? Esa cor de pelo que amarelenta, que pois é moi típica tamén moitas veces das rapazas e dos rapaces pequenos, eso sería ese rubio, non? Cando falamos de louro ou de loiro, ou de loura ou de loira, que tamén ten flexión de xénero, esa cor tira máis cara a un alaranxado, non? Sen chegar a ser un alaranxado de todo. O matiz en realidade é un pouco, incluso parece demasiado tiquismiquis, non? Pero que saibades que en moitos lugares, sí que se fai esta diferenciación. E despois teríamos o roxo ou roxa, que sería esa cor de pelo ou esa cor de pel tamén, ou ese tipo de pel, non? Que se caracteriza por ter moitas pencas, por exemplo. Esa cor de pelo que está entre un loiro e un color máis marrón, máis acastañado, non? Eso sería ser unha persoa roxa ou ser un rapaz roxo. Significa que ten esa cor de pelo pois máis roxiza, máis
caoba, se queredes. E despois teríamos morena ou morena, da que xa falamos máis arriba. En realidade case imos facer un mestrado en cores hoxe co vocabulario que trouxemos. Sobre os trazos psíquicos, que falamos de físicos e agora imos falar de personalidade, por exemplo, pois podemos ter unha persoa paciente ou impaciente, alguén que é paciente e que ten calma para realizar, para levar a cabo pois determinadas cousas ou que non ten impaciencia, non ten presa, perdón, por levar a cabo determinadas cousas, polo tanto, alguén paciente contra alguén impaciente, alguén que sí que ten esa presa, esa necesidade de esa constante movimento, non en moitos casos. Podemos ter alguén que consideramos bo ou boa contra alguén que consideramos malo ou mala. Neste caso, falamos de trazos psíquicos, pero tamén podemos falar de outras cuestións como, pois, un bo viño ou un mal viño, ou podemos falar de un bo ano ou un mal ano, por exemplo, ou podemos falar dun protagonista ou dunha protagonista boa ou unha antagonista, unha protagonista tamén mala ou no seu masculino tamén. Vedes que aquí tamén hai flexión de xénero. Se alguén nos fai rir moito, diremos que é unha persoa graciosa ou que é un rapaz ou un home gracioso, e se alguén non nos fai rir nada, e máis incluso nos crea un pouco de, non sei, pouca simpatía, digamos que é alguén antipático ou é alguén antipática, unha persoa antipática. Se alguén ten todo baixo control, ten sempre todo moi organizado, moi controlado, moi ordenado e demais, diremos que estamos ante unha persoa organizada ou un señor home masculino organizado, e se estamos ante todo o contrario, diremos que se trata dunha persoa desorganizada ou dunha personalidade desorganizada, dun señor desorganizado, se queredes, o masculino. Se queremos falar de que alguén pois lle dá bastante corte pois falar con persoas novas, por exemplo, estaremos ante unha persoa tímida, tímido ou tímida, e se non acontece iso, estaremos ante unha persoa extrovertida ou ante unha persoa un rapaz, un home extrovertido. Fixaremos que estou enredando bastante en realidade coa flexión de xénero, están aquí marcadas todas as que teñen flexión de xénero con esa barra de A. As que non o teñen é porque non teñen flexión, polo tanto, o que cambiaría serían as palabras léxicas que acompañan as palabras gramaticais, perdón, que acompañan a esta palabra léxica. Para o seguinte punto, temos precisamente puntual, alguén que sempre chega a hora, alguén que sempre está a hora que di que vai estar, pois a esa hora chega. Esa persoa sería unha persoa puntual. Alguén que non o fai, pois sería alguén impuntual, ou alguén que ten que entregar un traballo, non? En determinado momento, pois quen entrega na data sería unha entrega puntual e quen non o fai sería unha entrega impuntual. Xeneroso ou xenerosa versus egoísta. Egoísta sen flexión de xénero. Un home egoísta, unha muller egoísta. Eres un egoísta ou eres unha egoísta. Quen é unha persoa egoísta? Pois quen non comparte ou non lle gusta, non lle comprace, non? Compartir as cousas con outras persoas. Unha persoa xenerosa sería o contrario, alguén que sí que non ten problema en compartir pois as cousas que ten con outro alguén. Unha persoa divertida ou unha persoa aburrida, pois alguén que fai moitas gracias ou que é divertido estar, que é entretido, non? Estar con ela, contra unha persoa que pois, é máis aburrida ou é máis retrotraída, un pouco ligado con ese tímido extrovertido do que falábamos nas palabras anteriores. Chegamos a tranquilo, tranquila, contra nervioso ou nervioso, pois tamén moi relacionado con ese tímido ou extrovertido, unha persoa tranquila, pois é unha persoa que lle gusta máis o recollimento, non? É unha persoa nerviosa, pois a mellor esa que se relaciona máis co impaciencia da que falamos no primeiro punto. Optimista ou pesimista, sen flexión de xénero, un optimista, unha optimista, un pesimista, unha pesimista. Un optimista, unha persoa optimista é alguén que, digamos coloquialmente, que ve o vaso medio cheo sempre. E unha persoa pesimista sería a que ve sempre medio baleiro. Todo sae mal, todo está mal, todo vai sair mal, non? Isto sería unha actitude pesimista tamén. A parte da posibilidade de ser unha persoa pesimista, pois tamén sería unha actitude pesimista.
contra o de todo vai sair ben, todo vai ben, que sería unha persoa optimista, unha actitude tamén optimista. Penúltimo, amable versus desagradable, tamén sen flexión de xénero, unha persoa amable, un home amable, unha muller amable ou unha muller desagradable, un home desagradable. Alguén amable ou desagradable tamén ligaría bastante con ese que falamos antes de divertido ou de, no, mellor sería mellor máis sinónimo de gracioso ou de antipático, non? Amable ou desagradable. Non necesariamente son o mesmo, pero remite a esa mesma cualidade, non? De alguén amable, pois alguén que ten un trato moi cordial, moi cómodo, que parece pois moi accesible, e alguén desagradable, pois ao mellor alguén que é máis antipático, que é máis hermético no ti a ti, por exemplo. E temos no último presumido ou presumida contra deixado ou deixada. A verdade é que aquí o antónimo está un pouco, pero un pouco raro, non? Porque alguén presumido ou presumida é alguén que lle gusta, pois, presumir de cousas que ten. Non só físicamente no sentido de, pois, pasar moito tempo de coidado persoal, por exemplo, para lucir mellor ou aparentemente mellor, pois eso pode ser unha persoa presumida físicamente, pero tamén podemos ter unha persoa presumida, pois alguén que está presumindo todo o tempo, pois ao mellor do listas que son as súas fillas, por exemplo. É unha persoa moi presumida das persoas queridas, non? É unha persoa deixada, neste caso, que podería ser pois alguén que pasa moito de todo. Sí que é certo que o matiz semántico de deixado ou deixada significa pois alguén que pasa de todo pois así, sen máis, que non lle interesa, non? En realidade, non é, por iso decía que non é exactamente un antónimo de presumido, non? Que non é un antónimo 100% exacto. Pero se tedes algunha dúbida que poidera suscitar a miña propia explicación, temos a parte do coloquio, ou se non podemos consultar directamente as ferramentas lexicográficas. E agora fagamos unha pregunta. Agora toca a ti, digo vos na diapositiva. Cal sería o contrario de preguiceiro ou de preguiceira? E aquí sí que tedes que coller os teclados e poñervos a escribir cal creedes que pode ser o contrario de preguiceiro ou de preguiceira. Así como para manter o xogo, non fagades trampas e non busquedes no dicionario neste caso. É contraproducente, non? Que vos acabe de dicir, se tedes dúbidas, consultade os dicionarios, pero agora que vos diga, non collades o dicionario. Sei que me ides facer caso e que probablemente saibades cal é o contrario desta palabra, pero botade as vosas cábalas por aí e despois lemos as respostas. Ben, outro día falamos de verbos, en concreto falamos de pretérito e de copretérito. E hoxe traio-vos outro tempo verbal, que sería o pospretérito. Fixadevos, no que falamos o día pasado, a clase pasada, do que falamos na clase pasada, perdón, foi do copretérito, do pretérito e do copretérito. E agora traemos un pretérito, pero que se chama pos, é dicir, ten un prefixo que nos di pospretérito. Algo así como máis alá do pretérito, en realidade, que significa isto? Pois o que temos aquí é un tempo verbal que é un tempo verbal pasado, polo tanto, é un tempo verbal pretérito, é un tempo simple, como todos os tempos en galego, e o que temos ese pos, ese prefixo, non ese pos, o que nos fai indicar, o que nos indica, en realidade, é que se trata dunha acción que podería ser, pero non foi. Ou podería ser, pero non vai ser. Ou que é unha idea, unha imaginación, un condicional, non? É algo que podería pasar, pero non sabemos se vai pasar, nin se pasou, ao mellor. Polo tanto, a forma de conxugar o pospretérito sería esta que tedes aquí, para a primeira, para a segunda, para a terceira conxugación. Serían as desinencias haría, harías, haría, haríamos, haríades, harían. Para a segunda conxugación cambiamos o a polo e, hería, herías, sería, heríamos, heríades, herían, e para a terceira conxugación cambiamos o e neste caso por un i. Iría, irías, iría, iríamos, iríades, irían. Fixadevos que tamén varía a acentuación, porque temos acentuación no i
nas tres primeiras persoas do singular, por exemplo, eu andaría, ti andarías, el andaría, ou eu barrería, ti barrerías, ou eu partiría, ti partirías, ela partiría, el partiría, contra as tres persoas do plural, bueno, as dúas do medio, primeira do plural e segunda do plural, que non levan acentuación no i. É dicir, ti andarías, pero nos andaríamos. Non é andaríamos, nin é barreríamos, nin é partiríamos. Esas tres son incorrectas. Non levamos acento, polo tanto, nos barreríamos, vos barreríades, ou nos andaríamos, vos andaríades, ou nos partiríamos, ou vos partiríades. E o último sí que volve a recuperar o acento, a última persoa do plural, a terceira do plural, sí que volve a recuperar o acento no i, polo tanto, eles, elas andarían, eles ou elas barrerían, ou eles ou elas partirían. Que nos quedaría así? Pois un tempo que en realidade é unha especie de condicional, un condicional, non? Eu andaría se puidera, por exemplo, non? Ou eu andaría moito máis feliz se, non sei, tivera 1 millón de euros no banco, non? Ou, por exemplo, eu barrería o baño se me apetecera, por exemplo. Ou eu partiría a outro país se puidera. Fixadevos que son cuestións que poden ser realizables ou non, pero que dependen de algunha condición da persoa anunciadora normalmente, pero tamén de algunha condición aceptada socialmente, non nese momento concreto da persoa que enuncia. Se hai dúbidas, comentadevas tamén polo chat. Para que empregamos, polo tanto, pospretérito? Que sempre pode ser moito máis fácil velo con utilizacións concretas. O primeiro, para formular hipóteses, podemos formular ideas, non, que poden ser realizables, cábalas, informacións que poderían ser, que son suposicións en moitos casos, polo tanto, hipóteses, son ideas que non están fixas, que non están concretadas, que non son 100% reais. Polo tanto, exemplo, non veu por aquí, iría de viaxe ou así. Estamos facendo unha suposición, non estamos mostrando unha idea. Se non veu por aquí, porque sempre ven, pois igual foi de viaxe ou así, iría de viaxe. Aquí empregase o pospretérito para facer unha suposición, para formular unha idea que pode ser ou pode non ser. No segundo punto, tamén utilizamos o pospretérito para situacións imaginarias, moi ligadas en realidade co que vos dicía antes, non, destas condicións ou que vos dicía no punto anterior da formulación de hipóteses. Por exemplo, o exemplo que tedes aquí, se puidese, dedicaríame a viaxar. Puidese, dedicaríame a isto, non? Se deran as condicións, podería dedicarme a facer isto todo o tempo. Se non se dan, pois non podo. Neste momento, en realidade, o pospretérito o que nos indica que non se están dando esas condicións, polo tanto, non me podo dedicar a iso. No terceiro punto, para dar consellos, no teu lugar, ela iría máis cedo. Eso é un consello que probablemente ninguén nos pediu, pero que se queremos facer dar un aconsellamento de algunha forma dende un punto respectuoso, pois tamén empregamos o pospretérito. Non facemos un mandato, non dicimos vai máis cedo, senón que dicimos, se eu fora ti, eu iría máis cedo, ou no teu lugar, ela igual ia máis cedo, ela iría máis cedo. Aí tamén está moi ben empregado, moi ben traído, non? Moi acaído o pospretérito, igual que no punto 4, para opinar sobre condutas ou accións, para xulgar de algunha forma, se sea positivo ou negativo, pois elas nunca chegarían tarde, por exemplo, elas nunca farían iso, ou elas sempre farían isto. Tamén se pode utilizar o pospretérito para dar estas opinións xerais sobre condutas ou sobre accións diversas. E no 5, pois para pedir con cortesía, cando queremos pedir algo pero sen elaborar un mandato, non? Sen dicir, dame iso, ou fai isto, ou ábreme isto. Se queremos pedir algo con cortesía, sempre utilizamos tamén o pospretérito. Poderías darme 1 kilo de patacas? Ou poderías achegarme ese lápiz?
E para propoñer algo tamén está indicado o postpretérito. Por exemplo, acompañaríasme á praia? Estou elaborando un plan, é certo que tamén é unha especie de petición, non? Con cortesía, como por exemplo, poderías acompañarme á praia? Ou gustaríame que me acompañaras á praia? Nese caso, pois tamén é unha forma de pedir algo de forma un pouco máis indirecta. Para esas cuestións, postpretérito. Dúbidas no chat. E pasamos a que fagades un pouco de práctica. O que vos digo nesta ocasión, o que vos pido nesta diapositiva é que elaboredes unha oración onde empreguedes o postpretérito e despois a enviedes polo chat. Por exemplo, eu puxemos aquí un exemplo de levaríate ao traballo se me quedara máis preto. É unha especie de xustificación, non? Para non facer algo neste caso. E por se precisades rememorar un pouco como se formaba o postpretérito, tedes aquí de novo esta diapositiva coas conxugacións para cada unha das conxugacións precisamente. Para a primeira, segunda e terceira, estas serían as desinencias que empregamos sempre, que empregamos habitualmente. É certo que a mellor se vos ocorre elaborar unha oración con un verbo que é irregular e igual se complica un pouco a cuestión, pero que saibades que están, que é bastante, a maioría dos verbos que se vos vayan a ocorrer van ser regulares, polo tanto, vai encaixar calquera destas conxugacións. Puxen a diapositiva por se queredes facerlle unha foto mentres para elaborar as vosas producións, os vosos deberes desta parte de práctica e despois comentalas entre todas, entre todos, na parte do coloquio. Así que lembrade unha oración onde empreguedes o postpretérito e despois poñémolas en común. Para finalizar esta primeira parte da sesión de hoxe, traivos unha recomendación. Neste caso, a semana pasada recomendamos un libro e hoxe non vos vou recomendar un libro porque non é un libro físico, pero sí que é un recurso que nos vai axudar á lectura e, polo tanto, a lectura vai ser un eixe fundamental que nos permita adentrarnos nos idiomas que estamos coñecendo. No caso do galego tamén funciona así. Pensei nesta páxina de Galicia Encantada, agora vos conto por qué, bueno, xa vos lo conto directamente, pensei na páxina de Galicia Encantada porque aparte de ser unha páxina visualmente preciosa, que veremos despois, é unha páxina interesantísima que é un formato de páxina web que se parece moito a un libro. En realidade é unha enciclopedia de algunha forma, sen algunha forma. É unha enciclopedia en liña de fantasía popular galega. Chaman fantasía popular galega a todas as lendas, a todas as historias que se coñeceron popularmente, pois relacionadas con determinados lugares, determinados costumes de Galicia. Sobre lendas falamos aquí tamén nalgúnha ocasión, seguro que vos lembrades, pois, por exemplo, a lenda da fervenza do Ézaro, da que falamos nalgúnha ocasión. Creo que tamén falamos de algunha outra lenda noutra sesión pasada, que agora non me lembro exactamente de cal. E todas estas lendas están recollidas nesta enciclopedia de Galicia Encantada. Tedes a opción de consultala en liña, que é o que veremos despois na seguinte parte, pero tamén hai a versión física. Eu sei que en algunha ocasión me comentastedes que algunha persoa tivo acceso a ela, pois en algún dos centros galegos dos vosos lugares, polo tanto, é unha edición en papel, as edicións en papel son preciosas, e sempre, pois, é unha recomendación que creo que gusta moito, que se lé moi fácil e que ademais se aprenden moitas cuestións, dende xeografía, pois onde se sitúan as lendas, ata cuestións lingüísticas, ata vocabulario e, por suposto, pois a propia historia fantástica, non? Que se conta ou que emerxe en determinados lugares de Galicia. Só para puntualizar e finalizar aquí con isto antes da segunda parte, en Galicia temos milleiros de lendas, milleiros de historias fantásticas ou pseudofantásticas, é dicir, que teñen unha parte de realidade e outra parte de fantasía que emerxen popularmente para dar explicación a determinados fenómenos, a determinadas cuestións, a orografía, a xeografía, a por que as persoas deste pobo teñen os ollos
azuis todas, pois sempre dá resposta a cuestións populares, non? E sociais a través de lendas e historias que son moi fáciles de ler e moi entretidas tamén. Ata aquí a miña achega nesta primeira parte e agora deixovos con un vídeo de transición maravilloso como sempre. O grupo que nos acompaña hoxe leva por nome Cova da Serpe, que precisamente o nome nos remite moito tamén a partes desta enciclopedia popular de Galicia, que podemos falar tamén despois sobre a Cova da Serpe, as pedras da Serpe e demais. Volvo co grupo. O grupo Cova da Serpe ven da Federación de Entidades Galegas de Cataluña e pois traen tamén a súa maravillosa achega en formato vídeo. Dentro vídeo vémonos nun intre Ben, pois aquí estamos de novo despois desta musical pausa, transición sempre moi ben amenizada polas nosas persoas convidadas, pois damos paso a estes minutos de coloquio. Nesta ocasión, antes de que vexamos as producións lingüísticas que fostedes poñendo seguro polo chat, lembro que tiñamos unha recomendación de páxina web, seguro que vos acordades, que esta páxina de Galicia Encantada. Simplemente dicirvos que, por ampliar un pouco o que vos ia dicindo antes, simplemente indicarvos que
na páxina web podedes acceder a diferentes lendas en formato escrito. Por exemplo, se lle dades, pois por aquí, no menú de arriba, Galicia Encantada, lle dades a categorías, podedes vir directamente a este menú que nos categoriza, vaya redundancia, as lendas según o seu main topic, digamos, según o tema principal, non? Pois, por exemplo, sobre as augas, tedes aquí pois as ervas de San Xoán en Culleredo, a Fonte do Buraco, outro conto, perdón, a Arca de San Tirso. Se facedes clic en cada unha delas, pois vedes unha pequena lenda que recolle a historia dese lugar, non? Tamén se hai referencias bibliográficas, volas recolle, neste caso, a fonte pois dun colexio público. Sabedes que as escolas públicas de Galicia, en moitos casos, a través das aulas de dinamización, de normalización lingüística e demais, pois fan un labor importantísimo de recollida de textos, de lendas e demais, e moitas das lendas que se atopan nesta enciclopedia de Galicia Encantada, pois tamén proveñen deses traballos das escolas de Galicia, non? Fixadevos que aquí temos pois outros, nestes despregables, pois temos incluso a revista, teñen unha revista de Galicia Encantada, cun ISSN que vos permitirá buscala pois fora de aquí, por exemplo, e teñen xa moitos números dende hai moitos anos. Mirade que vou pola metade, aínda vou polo 2012, así que é unha revista que se segue facendo ata agora, ia dicir ata aí ben pouco, pero séguese a facer, e aquí o que se recolle pois tamén son pois lendas, contos e información relacionada con esta Galicia Encantada que tedes aquí. A parte diso, na páxina web, na parte do inicio, tedes tamén información sobre pois algúns obradoiros, algunhas aulas, e tedes aquí unha recollida das webs máis visitadas, e unha delas é o dicionario dos seres unha parte desa web, perdón, é o dicionario dos seres míticos galegos, que a verdade está moi ben, é unha obra tamén maravillosa, moi visual. Tedes aquí a súa portada, e que eu tamén vos recomendo que se tedes a ocasión de poder consultala, pois que a consultedes. Como último dato ou como última información que vos pode interesar sobre este novo recurso que vos damos aquí, sabedes que teñen páxinas en diferentes perfis sociais, polo tanto, é moito máis fácil seguir ao tanto das novidades que van subindo, e espero que desfrutedes dun bo rato de lectura mirando esta páxina que vos deixamos hoxe por aquí. Como hoxe a clase foi bastante lingüística, creo que tiñades algunhas encomendas, non? Para poñer aí polo chat, e non sei se temos pois algún comentario que podemos ir lendo. Imos ver, dinos: "Ola, boa noite para vostedes. Escoitei unha canción de Fuxan os ventos, o meu amor mariñeiro, e no estribillo di: corazón que nace libre non se pode encadear. Non é que se di non podes encadear? Ambas formas son correctas, graciñas." Pois moi ben, moitas grazas pola pregunta, Celina, moi ben traída tamén, e vamos intentar responder da mellor forma posible. Sí que é certo que a colocación do pronome en galego sempre nos dá bastantes dores de cabeza, non? Entón, dice que a posición normal, a posición prototípica do pronome en galego sería posnuclear, é dicir, despois do verbo. Que pasa? Que como case todas as normas lingüísticas, como case o 98,999% das normas lingüísticas, todas teñen unha excepción. Neste caso, cal sería a excepción? Que a posición do pronome é preclítica, é dicir, vai antes do verbo cando, por exemplo, hai unha negación. Entón, se eu digo que algo non se pode encadear, como era o caso do estribillo desta canción, pois a posición do pronome salta para ser preclítica, é dicir, vai antes do verbo. Esa sería unha excepción. Hai outras excepcións, verémolas aquí ao longo do que nos queda de curso. Hai outras excepcións como a cuestión das subordinadas con que. Cando temos unha oración subordinada con que, a posición do pronome tamén se ve alterada. Cando temos algunhas preguntas, cando temos algunhas outras cuestións concretas, temos que poñer o pronome antes do verbo, pero sí que é certo que normalmente a posición do pronome vai despois do verbo. Non sei se respondín á túa pregunta,
pero espero que sí. Se tes algunha dúbida máis, volve a escribir, que para iso estamos. E aquí nos din máis cousas, partiríamos a la escuela si estiveses listo. Eu direivos, vale, Celina, está moi ben. Aquí mellor que o verbo partir, que sí que ten o significado de sair cara a algún sitio, mellor utilizamos sair cara a ou ir a ou non sei, viaxar a, por exemplo. O verbo partir non utilizamos moito. Entón poderíamos dicir iríamos á escola se estiveras listo. Así estaría, bueno, sería a forma máis apegada, non? A unha produción en galego, pois, oral, normativo, que podemos atopar no día a día das nosas producións lingüísticas. Moi ben traído tamén e moitas grazas pola participación. Alexandre dinos, se souberamos ben galego, falaríamos todo o tempo. Pois está tamén moi ben, está perfecta, non teño nada que dicir a esta que nos traes, Alexandre. Parabéns pola túa contribución e a seguir practicando galego porque xa sabedes moito. Dinora dinos, dormiría todo o día pero teño que traballar. Esta está moi ben tamén. Fíxate, Dinora, que está perfecta. Grazas pola chega, polo tempo en escribila. Grazas por compartila con nós. Algunha cousa máis? Faría unha bica se tivese fariña. Pois tamén unha pena que non a teñas porque sería un bo plan tamén para esta tarde que vos comezades agora, non? De martes. Fíxate, Leandro, que só faltaría un acento en faría no verbo, está ben conxugado, pero faltalle un acento no i. Neste caso, as regras de acentuación dinnos que aí temos que poñer un acento nese i para desfacer esa unión de dúas vogais. Probablemente sexan os correctores do móvil, pero vaya, que vos queda por aí a información para que poidades botar man delas se precisades. Algunha cousa máis? Vale, se puidese, partiría de Argentina a Galicia, de onde eran meus avós. Vale, se puidese, deberíamos dicir aquí, puidera ou puidese. Refírome ao lexema, non? A raíz dese verbo que sitúa Liliana ao comezo da oración. Se puidese, partiría ou sairía tamén de Argentina a Galicia, de onde eran meus avós. Está moi ben empregado o verbo, simplemente fixadevos que ás veces pois a forma verbal difire pois por ser verbos irregulares, difire das outras formas que xa temos pois máis coñecidas e difire en moitos casos, por exemplo, das formas en castelán. Pero moitas grazas pola chega. Vale, me chivan que despois Liliana dixeches poidese. Vale, puidese, perdón. Entón, excelente a corrección. Sí, sei que moitas veces pois escribides desde os teléfonos móviles, o cal é normal, entón os correctores xogannos malas pasadas. Eu simplemente volo deixo por aí por se foi un erro sen querer, pois para que teñades tamén a corrección. Iría á praia se non estivese chovendo. Neste caso, pois claro, a verdade é que sería maravilloso poder ir á praia se non estivese chovendo, pero tamén é maravillosa esta oración que nos traz. Moitas grazas pola chega. Creo que estades pois que lle sacastedes moito partido a estas tarefas que foron saindo na clase de hoxe. Por iso tamén pois volo agradezo e aproveito para dicir algo que hoxe non dixen, que é que tedes todos os materiais dispoñibles deste curso de Lingua e Cultura Galegas na páxina web de Galicia Aberta. Sabedes que tedes non só as presentacións en PowerPoint, senón que en PDF, senón que tamén tedes as grabacións destas aulas da parte teórica, máis da parte do coloquio. Así que, se vos perdestedes algunha sesión, se vos incorporades hoxe ou non sei, se non podedes ir algún día, que saibades que tedes aí o material ao voso dispor. Pola miña parte, pola nosa parte, nada máis, ata aquí chegou a clase de hoxe. Moitas grazas pola participación e pola atención e vémonos o vindeiro martes. Chao!